las 12, os protocolarios, y comenzamos coa conmemoración deste 8 de marzo de 2017. Antes de nada, por suposto, e como sempre, darvos as gracias a todos e a todas as que estades hoxe acompañándonos, alcalde, concelleiros e concelleiras, amigos, amigas de asociacións e colectivos, traballadores e traballadoras tamén do noso concello e dos servicios municipais, sede todos benvidos. Sabedes que este día conmemoramos, como cada ano, dende 1911, este día que nos sigue a servir para exixir e para pedir á sociedade o mesmo que as mulleres estaban a pedir fai xa case 100 anos. Pedían dereito voto, pedían dereito a ocupar cargos públicos, liberdade, xustiza, dereito ao traballo, dereito á formación e a non discriminación no mundo laboral. No día de hoxe, inda que en algúns países vamos avanzando coa consecución dalgúns destes ideais, quedan moitísimos outros nos que esta xusta reivindicación continúa a ser unha auténtica e durísima loita para as mulleres. Noutros, nos que pase niño, se van acadando estes dereitos, inda está claro tamén que temos un gran traballo por diante por facer para superar barreiras e estereotipos que non nos definen, que nunca nos definiron nin como mulleres, nin como parte desta sociedade que somos. Dende o ano 1977, a ONU declarou na súa Asamblea Xeral unha resolución na que decía que 8 de marzo sería o día para celebrar o Día dos Dereitos da Muller e a Paz Internacional. Hoxe, coñecido como Día Internacional da Muller, celébrase en todos os países arredor do mundo nunha proclama pola igualdade de dereitos e oportunidades, de xustiza e recoñecemento social, na que nos encontramos compartindo esta idea de transformación profunda e de evolución dos homes e as mulleres, centos de millóns de persoas. Pedimos aquí novamente renovar o compromiso desta nosa sociedade pola educación en igualdade que temos que acadar, pola dignidade no noso traballo e a atención e mellora dos protocolos de saúde nalgúns sitios da muller onde non se cumplen, onde non se respetan, así como o respeto e a integridade do seu corpo. Pedimos, por enriba de todo isto tamén, que se defenda o dereito da nosa vida, o dereito á nosa vida libre, o dereito á nosa vida completa e sen violencia. E quero facer aquí unha pequena parada para recordarvos de novamente que aquí en Redondela sufrimos fai nada a perda da primeira muller asesinada e víctima de violencia contra a muller, de xénero, machista, feminicidio, coa acepción que cada un ou cada unha de vos lle queira poñer a esta masacre, a este crime. Temos que recordalo tristemente e pensar no absurdo que é arrebatar a vida dunha muller simplemente por ter sido muller, que o acontece e co que temos que acabar. Temos que usar o noso machín, porque para algo temos, para acadar as solucións e para que pedir e que nunca máis, que endexa máis, vexamos nas nosas terras, no noso concello, un crime como que fai nada sufrimos. E, sen dúbida, todos e todos temos que poñer, e de todos nos vai depender, que podamos frear estes sucesos. Os cales, dende aquí, como administración e como pobo, e en repetidas ocasións, rexeitamos contundentemente e que non podemos voltar a permitir. E facemos esta reclamación polo respeto á liberdade e á vida das mulleres, que recolle todos os demais dereitos, porque se non somos quen de protexer e de defender a nosa vida, todos os demais dereitos perden parte do seu sentido. Queremos vivir en igualdade e queremos vivir. Queremos unha sociedade xusta, con igualdade de dereitos e oportunidades, e nós mesmos, mesmas, somos responsables de deixarlle aos nosos fillos unha sociedade vindeira onde non teñamos que volver a preocuparnos, nin poidan coincidir en total liberdade e equidade, e non sexa necesario volver a reivindicar durante outros 100 anos máis os dereitos que desde sempre foron nosos. Quero, despois de facer, bueno,
unha explicación do que estamos a conmemorar e a celebrar hoxe aquí, e tristemente tamén a recordar, e agradecer a unha serie de mulleres que van a ser as que van a aportar o seu graniño de area para facer a celebración deste día. Son un anaquiño de representación de mulleres de diferentes parroquias de aquí de Redondela, e, inda que o ano pasado tamén fixemos unha cousa moi parecida, siguen a estar nerviosas, e vos pido que, bueno, lle perdonedes calqueira pequeno erro que poidan cometer. Elas son Isabel, Pili, Ana, María, Pilar, outra Ana, unha coucha e unha Pepita. Van a traballar aquí un rato, vamos compartir as súas reflexións, poesías e textos que elaboraron para este día concretamente. Anticipadamente, queremos darlle as gracias por facerse hoxe visibles para nós, por poñer a seva voz para nós e por poñer un graniño de area para conmemorar este Día Internacional dos Dereitos das Mulleres. Moitas gracias. Adiante. Do grito á palabra, unha explicación dende a antropoloxía. O ser humano é Homo sapiens, un longo proceso evolutivo na cadea da vida, e ten dúas notas que o distinguen radicalmente de calquera animal. Posee palabra e é autorreflexivo. Pero o don da palabra convértese moitas veces nunha trampa. Vivimos encerrados na cadea da linguaxe, atrapados nas palabras que de tanto repetir tornanse inofensivas e non nos deixan ver o seu engano. Isto é o que acontece coa palabra home. Cando un pronuncia esta palabra, parece que estamos facendo referencia somente ao macho humano, ocultándonos a femia humana como parte integrante do xenérico da especie home. O uso común da nosa linguaxe, atravesado pola historia que lle vai dando forma e contido, vela, silencia e condena unha realidade que é dualidade. O ser humano, en toda a súa fondura, é un ser dual, complementario, de varón e muller, o varón e home, a muller e home. Mas por que se lle nega a condición de home a muller? Por que o xenérico dunha especie se dilúe e concentra de tal forma que unha parte designa a totalidade? Detrás deste achicamento semántico hai unha longa historia, a historia do silencio e do grito, a historia das mulleres arrinconadas na cuneta do discurrir do tempo, pois a historia contárona os vencedores, case nunca os vencidos. A muller non tiña historia, nen era xuxeto dela, somente estaba para parir e facer descansar o varón guerreiro. O varón idealizaba a muller, facía unha abstracción dela. A muller era unha imaxen moldeada ao seu gusto coa que podía xogar. O varón nunca entendeu a muller de pel, de carne e de oso. A muller concreta, máis que para recreala dende os seus criterios e antollos, como unha pura abstracción ideal. Mentras, a muller gardaba un silencio imposto, ata que o silencio se fixo grito, un grito que nos nosos días se fai palabra comprensible, que nos dice que as mulleres non son o obxecto ideal moldeable dos desexos do varón guerreiro, que as mulleres son actoras e dinamizadoras da historia, que a muller é home na súa condición de femia. A semántica e a gramática da nosa linguaxe acolle agresións disimuladas e acetadas, pero non é posible simular e acatar indiferencia ante as agresións violentas ata a morte dunha soa muller. Hoxe queremos compartir con vos poemas de Arjona Delia, unha escritora e poeta arxentina que emprega as súas propias vivencias e sentimentos como fonte de inspiración para crear poemas dedicados á muller. Publica a maioría dos seus escritos no sitio web
poemas de una mujer, Un mar en calma. O que leeremos a continuación pertenece a su obra. A muller es sinónimo de fortaleza. Ainda que ás veces nun camiño se lle presentan obstáculos, sempre sai adiante. Ten a capacidade e a valentía para facerlo, e cando cae, se levanta. Sempre é a primeira que se levanta e a última en acostarse, porque non teme ao traballo, o amor e a súa riqueza, e a dona da beleza. Sempre haberás camiñar cara aos seus soños, e majestuosa, soberana, e da vida e artesana, admirable e a muller. A muller traballadora, mulleres que se atreven a soñar, que teñen valentía para sembrar, e a maravillosa habilidade para educar e ensinar e traballar. A muller forte que todos opoñen que poden lograr ser mestres e doutoras, enseñeiras, ministras e directoras, xerentes, secretarias e contadoras. É tarde, cando chegan a fogar, elas se converten en grandes mamás e siguen educando e ensinando para o benestar da sociedade. Muller é diversidade e talento, desenvolve creatividade e soños, non se rinden con tormentas ou ventos, firmes historias van construindo. Son fonte inagotable de amor, todas as mulleres das nosas vidas, as nais, irmáns e amigas, felicidades, teñades neste día. Para todas as mulleres, síntome moi triste por todas as mulleres maltratadas que están morrendo, que en vez de ir a menos van a máis, e non merecemos isto. Que cando casas din para o bo e para o malo, e ata que a morte nos separe, pamplinas, iso é o que din eles, pero logo fan o que lles peta, destrozando a vida das persoas, isto tense que parar. A ver se se pon freno. As mulleres sempre foron moi traballadoras na casa e fora, con fillos e sen fillos. E logo dinnos o sexo débil, xa, xa. E sempre somos moi intuitivas, que non nos fagan tontas. E que a que o que o fai que apague. E que non saian da cárcere aos dous días como estamos a ver. Que pena, que mundo tan ingrato. A ver se se busca solución, se estou temblando. Ai, mamaiña. Xa está ben, nunca máis. Moi ben. Fixéchelo todas moi ben. Con temblores ou sin temblores, realmente, porque estades expresando cousas que sentides de verdade e que a inmensa maioría das persoas de ben senten tamén. Darvos as gracias por compartir este momento tan agarimoso e tan reflexivo diante aquí da Casa do Concello, da Casa do Pobo, e convidarvos e recordarvos que temos, pues, para todo o mes diferente programación na que podedes contar con nós e vir a compartir, e directamente para hoxe pola tarde temos unha reinauguración da exposición que levamos xa 5 anos sacando para adiante de mulleres en realidade de aquí de Redondela, que cada ano vamos ampliando con paneles novos, e este ano, pues, queremos adicar aos nosos clubes femininos de balonmano, tanto a Sara aquí en Redondela como o Balonmán Chapela. Invito vos a vir a 7 da tarde ao Multiusos da Xunqueira e compartir ali con nos tamén estas informacións e datos de mulleres que viven e que viviron e que fixeron realidade aquí en Redondela. Moitísimas gracias e feliz Día da Muller.
tedes aquí, se queredes levar algúns e algúnas de vos, uns calendarios que fixemos dende o Centro de Información a Muller, con fotografías de asociación e persoas vinculadas ao traballo pola muller aquí no Concello. Moitas gracias.